A mí sempre me gustou a música, empecé con clases de piano, logo metín a mi irmán Lieino para tocar o tambor, tuvo moi bo profesor, Antonio Valladares. Fui tamén no curso de gaita do ayuntamiento, pois empezamos ali, ele vive aquí, daquela, e foi ao curso e aprendín del. Era digno de ver, tocar ese señor, daba un aire que... O tambor e as cunchas tamén. Era unha alegría, era un home que facía festa. Bueno, no teu caso, ese era o teu mestre, e anda co teu tamén, porque ti tens un mestre de acordeón, non é? Jesús, que forma parte dos membros dos diplomáticos de acordeón, a quen queremos moito. Fálame de Jesús un pouco, do mestre, como é recibir así ensinanzas dun... Pois que aprendes moitas cousas, aprendes, a verdade, que cada día quedas ti mirando para ele e alguna cosa pillas. Estas son as zapatas, as válvulas. Se non asenta ben as zapatas, perde aire. E casi todos fallan por aí. E aquí xa tes a medida feita? Esa xa está a medida. Xa só darlle para baixo e punto. Darlle para baixo. Entón teño que... Eso é, perfecto. Vamos colocar un, non? Sí, coloca un, pouco xa. Agora metes aí dentro e xa queda pegando. É así todo. Isto é sencillísimo. Este é o bricolaje. Poñer as válvulas das voces, eso é sencillo todo. A ver, así, o verde para arriba, non? O acordeonista debía saber por lo menos algo desto. É unha institución, por lo menos en Terra de Montes, pois é unha institución no mundo do acordeón, Jesús, os diplomáticos de acordeón en general. Vai quedar o sucesor meu. Ojalá. O acordeón é outro dos instrumentos con máis tradición en Terra de Montes. Hai anos soaban en todas as aldeas. Eran tempos moi diferentes. Non había rutas de sendeirismo, senón simplemente camiños para carros. Este é o camiño do Padre Sarmiento. Sale desde a Capilla Loreto, baixa ao Pazo do Padre Sarmiento e remata en Cerdedo. Cando eu era rapaz, por exemplo, no tempo de estes prados todos por aquí, collíase a erva, non? Entón andaban os carros coa erva. Entón o bonito era que cada carro cantaba e ti polo chillado de cada carro xa sabías de quen era o carro. Día, hostia, pero ven o carro do fulanito, ven o carro do citranito. Entón os rapaces que andábamos polos camiños prácticamente organizando un pouco o tráfico. Sí, porque chegaba, ti ves este camiño aquí, entón ves un camiño estreito, e chegaba o carro e depois non pasaba, de espera a ti que agora pasa este carro, espera a ti, pasa carro. Temos unhas vistas panorámicas como vedes, vemos Cerdedo, vemos Meilide, vemos alá o de Barro, ainda a veces se Manuela canta, ainda se vai a cantar aquí as de Barro, ainda chegan aquí os de Barro, os cantares de Manuela de Barro aquí e tal, va. Se oyen barrearé, preparados carapuchos. Os cantares de Manuela e dos veciños de Barro de Arén son outra das fontes das que beberon os sabrentes. E todos os sábados, os de Barro deixanlles o seu teleclub para que os sabrentes poidan ensaiar e dar clase aos rapaces. Iso sí que é cariño. Dos sabrentes eu non teño que falar na máis que moito ben, moito ben, moito ben. Era un orgullo, pero grande. Entonces, non acabábase todo por aquí. Acabábase todo. E Cerdedo foi un pueblo de músicos. Había dúas bandas de música antiguamente, había os gaiteiros, había todo. En cambio, agora pois non quedaba nada, senón son eles que están recobrando todo isto, pois eso foi, eu para min polo menos, encantadísima.
Cidade moi bonito, o pai traballando e eu de carallada. Pois o meu fillo gustalle moito tocar a pandareta, pero ven de herencia, porque tiña un tío, e meu pai e miña nai, que o dixen os veciños que tocaban moi ben a pandareta. El venlle de herencia, a mí non me veu, pero el sí. Non sei, eu empecé a tocar cos sabrentes, empecé a tocar o tambor. Despois dixeron eso, que lle quedaría ben pois unha pandereta. Nada, preguntándolle un pouco a miña nai, un pouco a señora Manuela, e así. E tocando con eles. Acórdame a primeira vez que veu de min que lle enseñase a tocar a pandereta. E toca el mellor que a mí, que eu nunca podía tocar como a el. Toca a pandereta, que xa é unha maravilla. Baila e despois o gesto que ten no corpo cando está tocando, o gesto que lle dá, que xa parece que xa indica un... Si, está moi ben, moi ben, moi ben. Que non te peines, que non te laves, que non te quero, chive non sabes. Que non te peines, que non te laves, que eu non te quero, chive non sabes, chive non sabes, sobre calero. Que non te peines, que eu non te quero. Por decir viva tan roque, prenderon a meu irmán. Ahora te o soltaron, viva tan roque o can. Sabedes, a festa xa está armada, montouse nun pispás, como pasaba antes. Bastaba que se xuntasen dúas pandeiretas ou dúas gaitas para ter unha ruada. Calquera recuncho valía. Aquí neste cuberto ruinoso, aquí reuníanse os gaiteiros. Todas as tardes? Todas as tardes. Incluso aí hubo colgado moitos anos un tambor, que eu topei unha gaita na casa de meu abuelo. Fíxome gracia cando me contaron, porque el foi mandado, dixo, vai rapaz ali que parece ser que chove dentro da casa. E puxo as tellas, tal, encontrou unha bolsa con isto. Despois teño esta, que tamén lle teño moitísimo cariño. Me regalou Pedro de Fontenla, aí do concello de Forcarei, que de feito lle preguntaron se a vendía e dixo que non. E fomos ali de recollida, estivemos con el toda a tarde, e o máis curioso foi que ao final dixo, mira, leva a ti a gaita porque sei que vas coidar. Para min foi como se me regalasen a súa vida, porque que che regale un gaiteiro de sempre unha gaita é como se che dera parte da súa vida. Rubén nunca vai esquecer momentos como este, tocando co seu avó, nin aquelas voltas á capela con seu pai marcando o ritmo das procesións, cando apenas era capaz de inflar ningunha gaita de xoguete. Gracias a meu pai, que sempre me dixo dende pequeno, mira, na casa tes isto. Na casa houve músicos. Gracias a eso entereime, porque eu, non sei, pregúntolle a moita xente que anda por aí, digo, teu pai tocaba gaita? Pois non o sabía. E pareceme algo que é historia da familia. Tes que sabelo. Se non sabes eso, non sabes nada da tua familia. Rubén agradece as ensinanzas de seu pai e de seu avó. Como cada un dos sabrentes llas agradece aos mestres que tiveron durante a súa vida. Os que pacientemente lle transmitiron o pouco ou moito que sabían. Os que guardaron na memoria as coplas e as melodías. Os que conservaron as gaitas e os xeitos de tocar a pandeireta ou o acordeón. A música une as xeracións, os pais cos fillos, e os irmáns, e os veciños. E igual que os sabrentes herdaron dos seus maiores a paixón pola música, hanja deixar en herdanza os que veñan detrás. Quizáis de outro xeito, máis estudiado ou máis académico, pero co mesmo sentimento de sempre e ca mesma intención, que a festa continúe.